rematada a actuación da Banda Xuvenil de Música de Xinzo de Pontareas. Estamos aquí co seu mestre, con Rodrigo Iglesias. Moi bo día. Bo día, que tal? Encantado de estar aquí con vos. No, encantado de ternosnos aquí. E contame, como foi esa actuación? Pois unha experiencia fantástica. Dentro disfrutamos moitísimo. Bueno, un certame cheo de emocións para nós. Levábamos 10 anos sen participar no certame. Entón, encantado. Estamos, bueno, moi orgullosos. Logo de 10 anos en participar en ese certame, entendo que a preparación para vir nada máis e nada menos que o certame galego de bandas de música é un reto, pero tamén unha responsabilidade. Sí, unha responsabilidade. Sempre estar ao fronte de unha agrupación é unha responsabilidade. Moitos ensaios, moitas anécdotas. Bueno, son cousas que van pasando no día a día dunha agrupación. Mestre, eu non quero desvelar nada, pero eu creo que algún instrumento que toca en clave de fa se deixou o último papel da partitura no camerino. Pode ser, pero sabes o que pasou? Que levábamos tantos ensaios, ensaiando desde maio, sabíano de memoria. O papel levábamolo de regalo. Sabíano de memoria, era unha guía. O sea que non hai problema, hai que salir adiante sempre. Era atrezo, non? Espectáculo. E como foron eses meses de preparación, de tantos e tantos ensaios? Bueno, foron os meses cargados de momentos, a verdade, de moito traballo. Moito traballo, ensaios seccionais, ensaios parciais, todos os días da semana, mañás, noites, tardes, sen ir á praia. Entón, xa podemos dicir que ao final a familia é a familia da banda, sí. Que é coa que pasamos máis e máis tempo, máis e máis horas. Pois neste caso sí, somos como unha gran familia. A verdad que estou encantado de que estén todos aquí con nós. Para min é unha responsabilidade porque é o primeiro certame que fago como director. Como músico xa levo ido a varios, pero como director é o primeiro. E logo de todo o traballo que hai detrás, con que sensación salimos do escenario? Incertidumbre, porque nunca sabes o que vai acontecer. Unha vez que comeza o concerto, pois hai cousas que só se van a facer nese preciso instante. Entón, esa é a sensación, incertidumbre. E como definiríamos nunha palabra o paso de Pontareas por este certamen? Emoción, con emoción. Pois cheos de emoción quedamos aquí logo de ver esta maravillosa actuación, claro que sí.